Para que se poda ver a comparativa, eu mido 1,70 m aproximadamente, e como se pode ver no pau, pois o lodo chega a cubrirme, non? É un nivel moi alto de lodos para o terreno que temos aquí, claro. Hoxe por hoxe esta zona está totalmente improductiva. Como podedes ver que se clava o pau, se pode enterrar facilmente calquer persoa nestes lodos. Isto xa, aparte de ser un problema ambiental, xa empeza a ser un problema de seguridade para a xente que traballamos aquí nestas zonas. Entre todos, pois decidimos, nós, a máis a Asociación de Veciños do outro lado da ría do Temple e a Federación de Asociacións Veciñais de Culleredo, unha noite pois nos locais da nosa asociación, do noso burgo, que fomos os que convocamos a xuntanza, decidimos facer unha plataforma. A partir de aí, xa máis grupos e máis xente se xuntaron á nosa plataforma. O éxito foi bon, estamos contentos, estamos a traballar duro codo a codo porque, bueno, hai moita xente implicada que se volcou con as nosas reivindicacións, como poden ser partidos políticos, asociacións veciñais do Burgo do Temple, asociacións veciñais da Coruña, asociacións culturais, os sindicatos de estudiantes universitarios. Pero xa cando pecharon a ría o marisqueo e cando vimos a toda esta xente, convocamos unha asamblea xeral de veciños, explicámoslo o tema e o 99% está a favor de que se limpe esta ría xa, pero xa. Agora mesmo é unha catalogación de auga da zona C, onde non se pode mariscar, e o que pedimos é que haya un cambio a esa zona B para poder recoller ese marisco e mandar a depuración e metelo nas vías de comercialización de pescado e mariscos frescos. Hoxe por hoxe, os bancos marisqueiros constituyen na máis o 28% da superficie desta ría. É unha ría moi amplia, pasa casi 2 millóns de metros cuadrados. Esta ría foi riquísima en extracción de áridos. Esta ría vivía moitísima xente da extracción de áridos, non só do marisqueo, senón de extracción de áridos, traía angula, traía anguila. Víñanse a bañar aquí, non facía falta ir ás praias. Aquí bañábanse na ría, aquí facían competicións con lanchas nas épocas estivais. Todo iso queremos recuperar. Creemos que a primeira actuación que se tiña que facer era a debida conexión dos tubos da rede de saneamento dos 4 ayuntamentos que lindan as augas desta ría. Son o Ayuntamento da Coruña, o Ayuntamento de Cambre, o Ayuntamento de Culleredo e o Ayuntamento de Oleiros. O primeiro que pedimos é que se conecten debidamente todos os veciños, todas as empresas e todo o canto local este a verter nesta ría, porque é a primeira chave, o primeiro paso que temos que dar para intentar cambiar a catalogación da auga nesta ría. Chegaron a ser 1.600, concretamente 1.638, os que traballaban aquí. E cada un deles tiña unha familia, non? Que alimentaba, que sostiñía. Tamén o furtivismo nos afecta, en maior medida tamén afecta máis aos bancos das mariscadoras a pé que dos mariscadores a flote, pero están a esquilmar os nosos bancos e, bueno, estamos a pedirle á Consellería de Pesca que poña todos cantos medios teña para evitar que ese marisco salga da ría e estamos a pedir á Consellería de Sanidade que tome medida, que implante o control que teña que implantar para evitar a toda costa que ese marisco non salga da ría e poida permanecer nos bancos que é onde ten que estar neste momento pola clasificación da auga. Hai que pensar que a ría soporta un entorno pois tranquilamente de máis de 60.000 persoas. Como podedes ver, esta é unha zona que nos últimos anos sufriu un importante crecemento en canto a vivienda e urbanismo que se fixo alrededor da ría, cando os propios ayuntamentos ou os técnicos correspondentes dos ayuntamentos non tuveron en conta que había que conectar debidamente os servicios de saneamento a esta ou destas vivendas que se construíron alrededor da ría e hoxe estamos a vivir o que é o problema que xa víamos vir desa de lexos, porque claro, neste contorno pequeniño que estamos aquí igual se construíron 7 ou 8.000 viviendas, pero a mitad deles carecen da rede de saneamento, non están debidamente conectados á rede de saneamento, os tubos non existen e as bombas dos ayuntamentos non están a funcionar, senón hoxe non estaríamos a falar de todas estas verqueduras, ni estaríamos a falar da degradación importantísima que está sufriendo esa ría. Pois ten que haber un equilibrio entre o crecimento que é necesario e tamén o que é necesario o noso entorno, porque do noso entorno vivimos, en definitiva. En lodo altamente contaminado, e que, como podedes ver, pola súa latitude, é un lodo pois que hasta o cheiro non é nada agradable e vemos que aquí non hai ameixa que se poda cultivar. Esta é a mostra dos lodos que temos na nosa ría e que estamos a reivindicar que de unha vez por todas se deixen de botar, porque esta é a morte para calquer banco marisqueiro, para calquer cofradía de pescadores que traballen neste ámbito.